Bo día, Galicia. Hoxe celebramos o noso Día Grande, o Día de Galicia. A festa maior que une a todas as galegas e galegos na Galicia territorial e na Galicia universal. Porque Galicia non ten fronteiras. La tesa, ali onde resida un galego. Festa maior en Galicia e tamén en moitos puntos de España que honran como a nós o patrón común, o apóstolo Santiago. En España e tamén en Hispanoamérica. Testemunha viva de todo o bo que compartimos dende hai séculos. Os nosos antepasados traballaron sen pausa para legarnos un futuro mellor. Tempos difíciles, tempos pasados. Na terra en emigración, na montaña, na costa e en todos os mares do mundo. Gracias a eles e ao esforzo de todas e todos, a Galicia actual latesa con forza, con moita forza. Pero Galicia é inconformista. E por iso, co apoio de cada un de nós, queremos ir a máis, sempre a máis. Consolidar Galicia como unha comunidade tolerante, que a todos recibe cos brazos abertos. Unha terra na que predomina o respeto. Tamén os que ollan a vida dun xeito diferente a nós, en a que impulsamos o valor do esforzo, en a que prevalece a igualdade de oportunidades, sen distincións. É o noso compromiso, o meu compromiso, porque Galicia cumpre. Unha Galicia mellor é posible, sí, é posible con todos. Unha Galicia aberta, escenario privilexiado no que vivir e compartir coa seguridade de que é moito máis o que nos une que aquelo que nos separa. Por iso Galicia latesa e latesa con forza, hoxe e todos os días do ano. Feliz Día de Galicia!